Boas noites e benvidos aos servizos informativos de Estrada Televisión este mércores 23 de xaneiro. Comezamos, como sempre, desglosando a actualidade do día en titulares. O BNG pide que se manteña o reparto domiciliario do correo no rural. Estes presentarán unha moción para que o Goberno da Xunta de Galicia inste a Fomento a manter este servizo. A Estrada optará a fondos europeos cun plan de 3,4 millóns de euros que inclúe o polígono. Para a primeira ampliación pública deste parque empresarial fíxese unha partida de 1,5 millóns. Nós en ningún caso quixemos darlle un tinte político, tuvemos dúas reunións previas, non se trasladou aos medios de comunicación estas reunións porque evidentemente non é a forma de facer política do Partido Popular. Nós o que queremos é sacar feitos concretos, o que nos interesaba é chegar a un acordo marco en materia de deportes coa Diputación de Pontevedra, e unha vez que trasladamos ese acordo, que conseguimos o compromiso da Diputación, facémolo público porque creemos que é algo que deben de saber os cidadáns e creemos que é un tema suficientemente importante tanto no aspecto económico como no aspecto organizativo, non? O BNG pide que se manteña o reparto domiciliario do correo no rural. Estes presentarán unha moción para que o Goberno da Xunta de Galicia inste a Fomento a manter este servizo. A primeira tenente de alcalde edil de medio rural da Estrada, Raquel Lopedozo, anunciou onte que o BNG precisa presentar ao próximo pleno unha moción a través da cal propón solicitar ao Goberno autonómico que inste ao Ministerio de Fomento a garantir o mantemento do reparto domiciliario de correo no rural, sen detrimento das condicións laborais do persoal. A Estrada optará a fondos europeos cun plan de 3,4 millóns de euros que inclúe o polígono. Para a primeira ampliación pública deste parque empresarial fíxese unha partida de 1,5 millóns. Os fondos FEDER se están facendo un proxecto. Ese proxecto contempla varias vías de actuación, pois medio ambiente, en promoción económica, en outras cousas. Ben, pois dentro de esas líneas, unha línea contempla fondos para ampliar o polígono de Toledo. Hai unha serie, o proxecto son 3.400.000 euros, está todavía en fase de elaboración. Un pouco que se estuvo, onte hubo unha reunión para ir cerrando un pouco os capítulos das inversións, en que se iban a facer as inversións, como se iban a facer. Objetivos do estradense reuníronse no día de onte con Xosé López Campos, co ex-rexedor local Ramón Campos Durán, así como o vicepresidente da Deputación de Pontevedra, entre outros moitos. Esta tarde, o voceiro do Partido Popular estradense, Xosé López Campos, falábanos da reunión. Nos consideramos que os esforzos, que había que facer os esforzos necesarios para que este proxecto siga adiante, non? E, polo tanto, mantivemos unha primeira reunión na Deputación e consideramos conveniente que a persoa, o vicepresidente que leva o tema en materia deportiva, que se acercara a Estrada para charlar un pouco máis detenidamente e intentar buscar compromisos concretos. Eu creo personalmente que esa reunión foi totalmente fructífera, creo que todas as partes saíron encantadas do resultado e, bueno, como ben trasladou a Deputación nunha nota de prensa, evidentemente, pois me traslada a min Sotelo, o que o vicepresidente da Deputación é o encargado en materia deportiva, que a línea de colaboración vai a ser total con estes dous deportes que hoxe en día pois representan unha gran maioría do noso povo, evidentemente pois tamén son a imaxe do noso povo cara ao exterior, non? Por lo tanto, desde o Partido Popular, na línea de poder colaborar con tanto cas asociacións como nos proxectos fundamentais para o noso Concello, nos fixemos todas as xestións oportunas para que ese tema salira da mellor maneira posible. Antes de rematar, repasamos as novas máis importantes en titulares. O BNG pide que se manteña o reparto domiciliario do correo no rural. Estes presentarán unha moción para que o Goberno da Xunta de Galicia inste a Fomento a manter este servizo. A Estrada optará a fondos europeos cun plan de 3,4 millóns de euros que inclúe o polígono. Para a primeira ampliación pública deste parque empresarial fíxese unha partida de 1,5 millóns.
Nós en ningún caso quixemos darlle un tinte político, tuvemos dúas reunións previas, non se trasladou aos medios de comunicación estas reunións porque evidentemente non é a forma de facer política do Partido Popular. Nós o que queremos é sacar feitos concretos, o que nos interesaba é chegar a un acordo marco en materia de deportes coa Diputación de Pontevedra, e unha vez que trasladamos ese acordo, que conseguimos o compromiso da Diputación, facémolo público porque creemos que é algo que deben de saber os cidadáns e creemos que é un tema suficientemente importante tanto no aspecto económico como no aspecto organizativo, non? E aquí poñemos hoxe punto final a información local de Estrada Televisión. Pola nosa parte nada máis, saúdos e de camañá.